Bos días. Hoxe quero falar dun tema que, ao mellor, nas seguintes semanas escóitase falar del. Non o sei, é unha mera intuición, pero pode ser que nos próximos días oiase falar del, que é o senfogarismo, a xente que vive na rúa e que é un tema realmente complicado. A miña experiencia comenzou hai máis de 40 anos cunha visión que eu non entendín en aquel momento. Era o que hoxe chamamos un preadolescente. Estaba de vacacións en Londres, onde traballaba o meu irmán, e leváronme a dar unha volta por Londres de noite para ver as luces, como se suele decir, e como é habitual, en unha ruela vin un montón de xente durmindo baixo cartóns, e cando preguntei, bueno, pues dixéronme que vivían ali na rúa, e como digo, en aquel momento non o entendín. Máis de 40 anos despois, eso é algo habitual en toda España, por desgraza, en Galicia tamén. Algúns datos do 2024 falan de máis de 3000 persoas vivindo na rúa sen fogar, só en Galicia, o cal é unha cifra pois enorme, non? Polo menos a min pareceme unha cifra enorme. Unha soa persoa xa sería bastante vivir na rúa, non? Legalmente é complicado, xa que non se pode prohibir a alguén que estea na rúa, e ademais en algúns concellos, aquí en Galicia, fora de Galicia, pois tomaron no seu día medidas, fixeron unha normativa que prohibía dormir na rúa, que prohibía a mendicidade, tempo despois os xulgados pois acabaron por prohibir esas medidas legais, esas normativas municipais que se tomaran. Non ter acceso a ducharse, a un aseo, a comidas, a un lugar onde guardar os documentos importantes, ou mesmo o acceso a internet, que hoxe é tan importante, porque moitas das cousas que nos pide a propia administración as temos que facer a través de internet, como por exemplo unha simple cita para o médico, pois ten que pasar por aí, por internet. Bueno, pois todo eso complica moitísimo máis a alguén que queda na rúa ou que vive na rúa volver a normalizar esa vida, esa situación. É dicir, que unha vez que caes é moi difícil volver, e a medida que pasa o tempo, ademais, as persoas sen fogar teñen a percepción de que cada vez é máis doado, e acaban nun círculo vicioso, non? A medida que pasa o tempo, a situación víciase, como digo, e as propias persoas deixan de buscar, por exemplo, emprego, porque teñen a convencemento de que non o van a atopar, pensan tamén que se atopan emprego, o salario total non lles vai a chegar para alquilar unha vivenda, e ese é un dos puntos básicos que explican os expertos, que hai que comenzar por que teñen un lugar estable para estar, é dicir, un sitio onde ducharse, onde ter un aseo, onde tenen as súas cousas, e a partir de aí poder empezar a reconstruir unha vida. Despois están os estereotipos, que non son poucos, non? Un estudo da Cruz Vermella fala de que o 53% das persoas sen fogar son de nacionalidade española. É dicir, que non os que viven na rúa son estranxeiros. É certo que os estranxeiros crecen, pero crecen evidentemente porque tamén cada vez chegan máis estranxeiros, non só de África, tamén de América Latina, que o vemos todos os días. Entón é normal que tamén crezan no número de xente que está sen fogar, que vive na rúa, pois eses perfís, non? Pero no último estudo de Cruz Vermella, insisto, o 53% eran españois. Outros estereotipos: o consumo, según ese estudo, de alcohol entre as persoas que viven na rúa é inferior á media xeral da población normal de todo o mundo. É inferior o consumo de alcohol. Compostela ten ademais un problema engadido, que é unha cidade con un certo risco de chegar persoas sin hogar, ou que aquí acaben persoas sin hogar, e isto non é de agora, non é novo, desde hai moitos anos, xa que o Camiño de Santiago é un lugar polo que transitan todo tipo de persoas, de peregrinos, non? Moitas veces, xente que ao mellor están en grandes cidades, e que
xa non tiñan hogar, xa vivían na rúa, bueno, pois deciden facer o Camiño de Santiago, en un espazo no que poden atopar albergues, donde poden atopar comida, axuda, lemosnas, entonces poden ir camiñando e acaban aquí. Moitos dos que acaban aquí marchan, outros, dependendo da época, dependendo dos anos, pois quedan máis ou quedan menos, pero é evidente que como cidade meta, xa sexa polo que sexa, é dicir, xa sexa por sentimentos relixiosos, por fe ou simplemente polo que sexa, porque xa é un camiño que fai moita xente, bueno, pois o que Compostela sexa unha cidade meta é sin dúbida algo que favorece que aquí cheguen persoas sen fogar. O ano que ven, o Goberno Municipal quere abrir o CIPIS, un proxecto que ven desde a época de Martiño Noriega, que xa choveu. Era un proxecto, o CIPIS, bueno, pois sería ese centro atención para o centro integral para a atención de persoas sen fogar, ven desde a época de Martiño Noriega, o seguinte goberno o reformulou e quixo facer oficinas, agora ese proxecto volveuse a retomar e, evidentemente, tivose que cambiar moitas das cousas que xa estaban pensadas porque se cambiaran tamén no anterior mandato e agora, bueno, pode que no 2026 ábrase ese centro de atención en Belvís, en edificios en uso. É algo fundamental. Todos os expertos que traballan con senfogarismo, non só aquí, sino en moitos países, entenden que o primeiro de todo para sacar unha persoa da rúa é que teña un lugar onde estar. Isto é unha derivada do problema da vivenda. Se non houbera un problema da vivenda, os servicios sociais dos concellos poderían alugar pola súa conta uns pisos e comenzar con este programa de inmediato, pero isto é unha derivada máis, non? E os persoas en fogar necesitan un sitio estable para estar e a partir de aí mudar, en primeiro lugar, mudar costumes, non? Mudar esa forma de vivir deixándose levar, que moitas veces acaba por non ser nin siquiera problema deles e que moitas veces acaba como problemas mentais, é dicir, que necesitan unha atención terapéutica. Entonces, o primeiro lugar é ter un lugar estable, que comecen a mudar esas costumes, que reciban esa atención terapéutica que necesitan e que eso lles convenza de que hai unha saída e de que poden volver a, digamos, integrarse nunha sociedade onde hai uns mínimos e onde van a poder facer o que queiran, van a poder buscar traballo e van a deixar de ser mirados como o último do último, non? A cidadanía, a todos nós, tócanos ter unha mentalidade máis aberta, sobre todo, non? Non prexuzgar cando vemos a alguén na rúa, non pensar que, porque non sabemos que o levou ali. Desde un mal divorcio ata realmente unha crisis económica ou un problema mental, simplemente que fixo que un día collera a porta e marchara. Eso pode pasar, eso nos pode pasar a calqueira, porque o cerebro, por moito que nos digan, é moi feble, en calquera momento fai crack, rompe, e a partir de aí pode pasar calquera cousa. Así que non debemos de prexuzgar aos que están na rúa, non? E tampouco debemos de exixir máis alado razoable aos políticos que fagan, porque non é tan doado facer como acabamos de ver, non? Desde a nosa perspectiva o que podemos facer é colaborar. Hai xeitos, facendo doativos, colaborar cos que traballan con eles se saben, non? Colaborar coa cociña económica, colaborar coa Cruz Vermella, con Protección Civil, é dicir, facer o que podamos, ser voluntarios, facer doativos, e se non podemos, porque a situación persoal pois tampouco nos permite ningunha desas cousas, bueno, pois, polo menos non prexuzgar, facer, digamos, proselitismo, explicar o que sucede, informarse, que é moitas veces o único que fai falta para que muden as cousas, non? Que a sociedade se faga consciente do problema e que se faga consciente de que o problema moitas veces visto desde fora non é o mesmo que o problema desde dentro.